A ciencia gustáballe moito e sempre o dixo, por unha profesora que tuvo. Os profesores, quen te va enseñando, é moi importante en animar aos rapaces e as rapazas a seguir ou a que che guste un tema. A profesora de física, que non era unha monxa, explicábano moi ben, ademais era unha muller moi atractiva, entón é un pouco isto cando eres nova, que podes mirar as dúas cousas, non? Que podes valer no teu traballo, pero ao mesmo tempo podes ser guapa ou elegante, non? Que é algo que tamén agora xe é máis normal, pero de aquela quizá non o tiñas na mente. No inicio, no universo, non existía ningún dos elementos dos que estamos formados os seres humanos. Non había carbono, nitróxeno, nin oxígeno. Pero si que había hidróxeno, helio e un pouquiño de deuterio. E deron orixe ás primeiras estrelas. É no seu interior, pola fusión nuclear, onde se forman estes elementos máis pesados. O carbono, o nitróxeno e o oxígeno, que son tan importantes para os seres vivos. É cando morren as estrelas, que se producen unhas explosións inmensas que se denominan supernovas, cando esas partículas se espallan por todo o universo. Estes elementos máis complexos formaron novos corpos, novas estrelas, novos elementos. E tras miles de millóns de anos de evolución, formaron parte da vida. É por iso que dicimos que os seres humanos estamos formados de pó de estrelas. É certo